Ola, amiguiños e amiguiñas, benvidos un día máis a Contos en Galego. O conto de hoxe, Invisible, creado por Eloi Moreno, ilustrado por Pablo Cerda, de editorial Nube de Tinta. Esta é a historia dun neno ao que lle gustaba moito xogar cos seus amigos. Ler tebeos de superheróis e, sobre todo, encantábanlle os dragóns. Por iso, no seu aniversario, os amigos agasallárono cun precioso dragón de peluche, que se acendía cada vez que alguén lle daba unha aperta. Tanto lle gustou o novo amigo que a partires daquel día levábao a todas partes con el. Cando ía de excursión, cando visitaba os avós, cando ía dormir e incluso o levaba á escola. Pero na súa escola había un neno que lle chamaban MM e sempre desexaba o que tiñan os demais, porque ás veces tiña envexa. E claro, en canto viu o dragón, quixo ter para el. Ti, dame ese dragón, é meu. Gritoulle MM. Non quero que mo quites. Contestou o neno. Damo xa, quero pra min. Insistiu. O neno negouse a darllo, pero MM acercouse e quitoullo á forza. Damo! Non, por favor, que é meu. Todos os seus amigos viron o que estaba a pasar, e aínda que sabían que estaba mal, ninguén fixo nada por impedilo. Tiñalle todos bastante medo a MM. E así foi como MM se quedou co dragón. A partires daquel día, o neno comezou a estar triste, xa que non podía recuperar o seu dragón. Ademais, MM ensináballo para burlarse del. Ti, mira o que teño. Ás veces, cando saían ao patio, MM tamén lle berraba, insultábao e empuxábao para que caese. Todos os amigos presenciaban a escena, pero ninguén facía nada para axudalo. Finalmente, o neno deixou de sair ao patio, porque tiña medo de que MM se metera con el, ou que lle pegara. Por iso, quedaba só na aula. E pouco a pouco, un neno que sempre sorría, que sempre era feliz, comezou a desaparecer diante de todos. Pero un día, a súa amiga Veruca fartouse da situación e cambiouno todo. Porque sempre hai alguén que pode cambiar as cousas. Veruca berrou no medio do parque. Xa está ben, temos que axudalo. Eu xa non lle teño medo a MM. Eu tampouco. Ao escoitar esa frase, o neno invisible comezoulle a ocorrer algo maravilloso nas orellas. Veruca acercouse a ele e agarrouno das dúas mans. Estás mellor? E nese intre sucedeu algo extraordinario. As súas dedas, as súas mans, os seus brazos, todo el comezou a ser visible de novo. E cando ben, un dos seus mellores amigos viu o que estaba a ocorrer, deulle unha aperta desas tan fortes que quitan a tristura. E sucedeu algo increíble. A aperta conseguiu que se acendera todo o seu corpo. O que necesitaba o neno para facerse visible de novo era amor. E canto máis amor recibía, máis se lle vía. Os seus amigos estaban moi contentos de poder xogar con el de novo. Por iso se lle debuxou un sorriso na súa faciana. E o neno foi feliz de novo. Voltou a xogar con todos os amigos. Non me pilles. Pero un día chegou o MM. Enfadouse porque estaban todos a xogar co neno invisible. E acercouse a el con intención de facerlle dano. Pero esta vez non. Esta vez os amigos non se apartaron. Esta vez quedáronse para axudalo. No momento en que MM se dirixía ao neno invisible, todos os seus amigos uniron as súas mans como se fosen unha única persoa. Que pasa? Deixa en paz.
Porque cando os amigos se axudan, ninguén pode paralos. Deuse a volta enfadado, pero o neno invisible foi tras del e convidouno a xogar con todos. Queres xogar con nós? En serio? Bueno, vale. Porque todos merecemos respeto e amor. Grazas por devolvermo. No, perdóname, é teu. Ten que estar co seu dono. E ata aquí o conto de hoxe, amiguiños. Espero que vos gustara moito. Unha aperta.